Agora temos aquí o que é a parte que se encarga de facer xirar o disco e a parte que se encarga de lelo, que vai sobre estes raíles. Vai facendo así, vale, mentras isto vai xirando a 5.900 revolucións por minuto, igual que un disco duro dos primeiros que houve. Os últimos, que eran discos duros sólidos, xa xiraban a 7.200 voltas por minuto. Pois isto vai xirando a esa velocidade e isto a súa vez vai facendo así rapidamente, vale? E vai gravando no láser ou lendo. Agora, primeiro, antes de quitar a bandexa, porque ten unhas lengüetas por debaixo, o que temos que facer é quitar isto, vale? Para quitar isto, o primeiro que hai que facer é retirar o que é a memoria, vale? Que isto sería o cerebro do lector de CD. Neste caso non está agarrado con tornillos, senón que está con lengüetas. 1, 2, 3, 4. E a parte moi floxiñas, vale? Que directamente cun dedo xa se quita. Solo con quitar unha, vale, vedes que xa saleu de aí. E agora, vale, xa teño quitado. E agora está o mismo, vale, fago presión aquí, vedes que cama, vale, e vale, hasta aí está. No momento que teño xa isto quitado, agora podo ver que están conectados os motores, vedelos aí, están conectados con